últimamente estou notando que tanto eu como moita xente está usando o galego como primeira lingua, e todo o rato. E a min personalmente faime moita ilusión. Igual en outras zonas de Galicia é completamente diferente, vale? Pero sobre todo eu aquí na zona na que vivo estou notando que a xente xoven está falando moitísimo máis galego. Pero gustaríame saber de que ven isto. Creemos que algo que pode cambiar moito e que a xente se este deixando de avergonzar é que hai moita xente agora en redes sociales que está utilizando o galego como primeira lingua, o cal me parece estupendo. Eu non son un exemplo, pero creo que vou empezar a facer moito máis. E outro caso, que creo que tamén é digno de estudiar, é o plan de marketing que está tendo o Celta de Vigo en todo o que envolve a súa imaxe. O sea, realmente o Celta está facendo unha campaña de marketing para o galego e para o uso da nosa lingua e para que estemos orgullosos das nosas raíces espectacular. A xente xoven está falando moitísimo máis galego. Nas cales me incluyo, e fago de unha forma totalmente inconsciente, porque eu, como sabedes, mezclo as dúas linguas todo o rato. Creo que tamén é riqueza mezclar os dous idiomas, somos uns afortunados de ter dúas linguas en Galicia,